Que tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia. Son as 6:30 en punto, se nos seguen pola G2 e un chisquiño xa máis tarde pola canle principal da Televisión de Galicia. Hoxe, o último martes de mes, día 24, así que parabéns aos Sebecios, Modestos e Telbertos que están hoxe de santo. Hoxe tamén cúmplese xa 4 anos da invasión de Rusia a Ucraína, esa guerra que parece que non ten fin. E 80, atención, de que foi elexido presidente da Argentina Juan Domingo Perón. Tamén falaremos do que pasou no noso país hai 45 anos, ese golpe de Estado, e de moitísimas cousas máis cos nosos convidados, con Rafa Cabeleira. Como vas? Ben, ben, boas tardes, sí. Despois. Creo que estabas pensando, por iso quedei calada. Sí, Rafa no. Cabeleira, columnista de Grupo El Progreso. Estaba pensando en que hoxe é santo dos Modestos, dixeche, sí. E sempre me pareceu un deses nomes perigosos, non? Porque despois non sabes como che vai sair o rapaz. Entón xa lle estás deixando unhas expectativas difíciles de cumprir, ao mellor. Eu tiña un amigo que se chamaba Perfecto, así que imagina, Javier Casqueiro, xornalista del País. Tengo un primo que se llama Perfecto Casqueiro. Perfecto Gallego, Casqueiro. Perfecto Casqueiro, sí señor, de Pontevedra. E fai honra o apelido. Sí. Sí. Buen chaval, buen hombre, ya mayorcito, ¿eh? Muy ben. Está ben Pilar Falcón, como estás, Pilar? Hola, moi boa tarde. Entre o modesto e perfecto, facédesme lembrar ao meu avó que se chamaba Donildo. Donildo. Que é deses nomes que xa nin quedan, no, claro. Sí, e a miña segunda. Paula Fraga, tamén abogada e columnista en El Español, como estás? Moi ben, moitas Algún nome gracias. raro tamén na familia? Non, a verdad que non. Bueno, ben, xa deseamos todos para esta banda. Sí. Bueno, veña, imos comezar, porque nas últimas horas coñecimos estes documentos da Garda Civil na que alertan de que membros do Adif levaron material da zona onde se está a investigar o accidente de tren de Adamuz. Levaron material sen o consentimento xudicial, sen o consentimento da xuiza, que xa alertou das consecuencias penais que pode ser todo isto. Rafa, unha primeira impresión, porque quedamos flaxeados esta mañá. Sí, claro, non dou moito crédito, non, de que poida pasar isto, é como si no típico crimen de película ou de telenovela de repente alguén se marcha co coitelo ou co cadáver, non? Parece bastante estrana esta actuación. Ahora deberán de dirimir de quen recibiu esas órdens, para qué, como, si se tivo cuidado dese material, pero de por sí é unha auténtica cafrada, non? Insta, de feito, a devolver todo ese material e o operario da Adif o que dicía era que cumplía unhas ordes dun xefe de área. Xa. Home, é que xa é mala sorte tamén, non? Mentras os usuarios están agardando un pouco voltar a coller a confianza no tren e máis, que veña isto a cubrir de moita sombra todo o que é o traballo de investigación. A ver, si se retiraron, é evidente que se retiraron. Se fora para ben, pois pa que retiralos? Non faría falta. É dicir, a sospeita é ben clara de que se se retiraron, pois hai que pensar mal. O ministro, pois, respondeu defendendo o Adif, o goberno defendeu o ministro. Les aseguro que todo en orden y absoluto respaldo al ministro Puente y por Bueno, e por suposto todo en orde, parece que non, porque levaron material na madrugada do día 22 de xaneiro, normal igual non é, non? A ver, para precisarlo bien, yo creo que aquí se nos va a perder un poco la gente, pero yo creo que lo relevante es que, o por lo menos lo que me parece a mí relevante, es que ha habido poca coordinación entre la Guardia Civil, ADIF, cuando menos entre la Guardia Civil y Adif. Porque luego cuando te pones a ver las versiones de las dos partes, es que Adif lo que precisa es que ese material estuvo ahí 2 o 3 días tirado en la vía y que cuando ellos pidieron permiso para intentar reconstruir la situación, para que volviera el tráfico rodado en la zona, tenían que llevárselo a alguna parte. Como ya había pasado la inspección de la Guardia Civil y lo habían dejado allí, consideraron que era bueno quitarlo de allí y llevárselo a un almacén que es donde lo tienen, donde lo tuvieron custodiado. Bueno, En non deberían ter avisado a Ahí voy. xuza, Como la explicación así en esa secuencia parece lógica, yo sí creo que lo lógico, teniendo en cuenta la importancia de lo que estamos hablando, la cantidad de fallecidos, la investigación en marcha por parte del organismo de la CIAAF independiente, hombre, una llamadita, oye, esto que está aquí, este material es básico para la investigación interna de la CIAAF, es importante, la Guardia Civil ha pasado por aquí pero lo ha dejado, ¿qué hacemos con ello? Preguntarse, hablarse. De ahí a empezar con conspiraciones como he visto hoy, yo creo que queda un trecho. Paula. Home, eu non sei se chamarlle conspiración, dende logo, a min todo esto non me parece. Dende logo unha forma responsable de actuar, e que ademais a xuiza de instrucción advertiu e dixo non podedes facer ningún tipo de modificación na vía sen a miña autorización. E, sen embargo, 4 días despois do accidente pasou isto. Eu sinto moito, pero si poño a sospeita no PSOE. Poño a sospeita porque nesta legislatura xa vimos en varias ocasións as formas pseudocriminais do PSOE, e non me sorprendería nada que isto estuvera esa man detrás para precisamente tapar a súa responsabilidade, porque recordemos que a liña de investigación e o que se dixo, unha das liñas de investigación que máis se está difundindo é que o problema e o que pasou en Adamuz foi derivado dunha mala xestión e mantenimento da vía. Por tanto, sabendo esto, eu non podo confiar en que a man negra que haxa detrás desto non sexa o propio PSOE. Dende logo a confianza está mermada nos pasaxeiros e bueno, pois tamén en todos os que fomos coñecendo as noticias nestas últimas horas, pero veremos en que remata este tema, porque hoxe hai outro tema tamén protagonista que xa o vén sendo dende onte, son eses documentos que vai desclasificar o goberno, eses documentos segredos do 23F. O goberno sostén que o fai para cumplir cunha débeda coa sociedade, os seus aliados e os socios aplauden, pero a medias porque lles parece insuficiente e o Partido Popular fala directamente dunha cortina de fume. Con que argumento nos quedamos? Que argumento é o máis axeitado? Bueno, todo tende a que se poda considerar unha cortina de fume, pero eu creo que é importante que se desclasifiquen eses documentos co tempo xa que transcurriu dende entón, non? Estamos a falar de 45 anos, ni máis ni menos. Eu penso que a democracia española está bastante asentada como para poder asimilar este tipo de cousas, porque ademais a sensación que temos é que tampouco vai a aportar grandísimas novedades, non? Parece que xa temos bastantes elementos para xudgar máis ou menos o que pasou, poden aparecer cousas novas, pequenos detalles, pero non gran cousa. Eu quedaríame con dúas maneiras de entender isto que me chamaron moito a atención. A primeira é que o presidente do goberno anunciouno a través de Twitter, un tweet, unha cousa tan importante. E a segunda foi a reacción de Cuca Gamarra, que dixo que xa vimos bastantes series e películas sobre isto e que con iso xa máis ou menos nos podemos apañar. Non dixo documentais, nin libros, nin teoría. Sí. Películas e series. Eso fixo bastante gracia. Dende logo, poucas sorpresas podemos agardar. Hoxe mesmo a televisión española estaba cebando pois que tiña uns audios en exclusiva deses documentos que se van desclasificar. Entendo que xa están desclasificados para eles, pero bueno, tamén o estaban, por exemplo, para Antena 3, que emitiu eses mesmos actos nos anos 90, creo lembrar. Non sei que agardamos deses documentos. Bueno, creo que se recolle claramente que é solo documentación PDF, é dicir, non hai sonido, non hai vídeos. Hai audios, hai audios. Hai audios, pero non se recollen pero claro, non sen son, claro. Nos documentos desclasificados. As chamadas Outra cousa é que existan, desde o que existen e que alguén os mova, pero non están dentro dos documentos desclasificados. Dito iso, pois bueno, que van a xurdir cousas, seguro, porque isto está feito precisamente para remover. Hai que remover, hai que entretenernos un pouco, non? O pan e circo, pois agora pasa por outro tipo de cousas. Así que estamos, é certo que está ben que se desclasifiquen, é dicir, a lei é do 68, de secretos, está ben, é dicir, xa son moitos anos, pero que veñan a aportar algo, non penso que veñan a aportar moito, moito, único recordar que houbo galegos importantes nese momento tamén. Así que estamos en todas as partes, incluído o 23F. De feito, é que hai unha lei de información clasificada que leva paralizada no Congreso dende o ano 22. O Partido Popular dicía, parécelle unha cortina de fume, pero que piden máis documentos, máis desclasificados. Este grupo parlamentario tiene 150 peticiones de documentación que el Gobierno no nos ha dado todavía. La transparencia no llega a lo que hacen ellos, llega a lo que pasaba y estaba juzgado hace 45 años. Y ya les anuncio que vamos a hacer una solicitud de amparo a la mesa del Congreso para que a ver si tenemos suerte y el Gobierno desclasifica esos 150 documentos que le hemos pedido y que siguen sin entregarnos. Bueno, ao final, Casqueiro, están todos de acordo, menos o Goberno, en que queren máis documentos, non, agora? A ver, da igual de qué tema estemos hablando, que de la derecha va a decir que todo es una cortina de humo, siempre, todas las semanas es así, y los socios del gobierno van a decir que nunca es suficiente, que tiene que ir más allá. Esto sucede todas las semanas, yo lo oigo bucle, sí. Todas las semanas en el Congreso de los Diputados. Sobre este tema en concreto, yo creo que ningún periodista ni ningún historiador estaría en contra, va a estar en contra, medianamente normal, digo yo, de que se desclasifique y tengamos acceso a los documentos que sean. Algunos aportarán detalles, ¿no? Conversaciones, chascarrillos incluso, porque es verdad que ahí tiene razón Javier Cercas cuando decía, y cuando le pidió al presidente del gobierno que los desclasificara todos. Se ha estudiado suficientemente, y no solo en películas y en series, sino en libros potentes, y parece más o menos todo claro. A mí, sin embargo, sí me interesan cosas. Yo querría saber, y tiene que ver con un personaje gallego, ¿no? Yo creo que es un personaje además muy interesante y se ve muy bien en la serie y en el libro de Cercas, ¿no? El doble o triple juego al que Alfonso Armada se prestó en esas horas. Me parece que es muy interesante para descifrar algunas cosas. Y luego simplemente una cosa, lo digo porque lo he oído hoy otra vez y estábamos escuchando a Esther Muñoz. Ahora el nuevo lema del cuñadismo político es, claro, hacen todo esto porque no quieren contarnos los viajes del Falcon, como si fueran incompatibles o como si tuviera algo que ver. Bueno, esto es una cosa, unos documentos históricos que se han clasificado secretos. El viaje del Falcon, pues si el presidente, si hay alguien interesado que le pregunte al presidente del gobierno, pero no estamos hablando, creo, de la misma proporción, ¿no? Entón, por que sacar estes documentos agora? A quen beneficia? A ver, eu estou bastante de acordo co que han exposto todos os contertulios, porque sí que é verdade que o de que sexa unha cortina de fume, claro que pode ser, pero que non é óbice falar de esto e falar de tantas outras cosas que queremos os españoles, non? Entonces, a min paréceme tamén moi correcto que os desclasifiquen todo o que sexa búsqueda da verdade, entender aquel acontecemento histórico tal e como foi. E sobre todo a min gustaríame saber o papel do rei, non? Porque creo que hubo un endiosamento do papel do monarca que non creo que obedezca á realidade, e gustaríame ver que hai neses documentos desclasificados respecto á súa figura e o que fixo aquela xornada. Todos paréceme moi ben que sexan desclasificados, e sí, evidentemente coincide nun momento moi convulso na política nacional con cousas como as que estamos coñecendo, ni máis ni menos que de Adamuz, todo o tema da corrupción política do PSOE, por suposto que sí, pero temos tempo e ganas para falar de todo, de ¿no? todo. Sí. Sí. E aberto a todos, quero decir que pola páxina web da Moncloa vamos ter poder ler. Pois si estamos todos tan interesados, mañá ás 8 da mañá todos online buscando A las 12. Ás 12. Máis tarde, sí. Quedeime enganchado co de Cuca Gamarra, as series e as películas. Eu recomendaríalle unha entrevista moi boa que lle fixeron no Diario de León a un dos guardia civis que entrou no Congreso aquel día, e ten un titular que a mí sempre me pareceu fantástico, que yo sempre soñé con ser golpista. De todos os xeitos, non está de máis que distingamos entre historiadores e xornalistas, é dicir, Cercas non é historiador, fixo unha película que acabamos de vela, donde parece que a transición aquí só a fixo Carrillo e Adolfo Suárez, eu creo que a realidade é dos historiadores, non? Bueno, continuamos con máis asuntos. Marlaska, ministro Marlaska, o asunto do ex DAO. É un asunto que convulsionou, efectivamente, a toda a sociedade. Falamos dunha querela á máxima autoridade uniformada da Policía Nacional por un suposto delito de agresión sexual, bueno, con penetración, con coaccións, con lesións psíquicas. Un día despois deste programa, a pasada semana, coñecemos que non dimitira, o sea, que non fora cesado, que dimitira, Rafa. Bueno, é un caso que eu creo que de calquera das maneiras ou queda bastante marcado é o ministro Marlaska, non? Por acción ou por omisión. Ou ben o sabía e o tapou, ou ben non o sabía, que eu creo que sendo el o ministro e tendo en conta que isto forma parte da folla de servicios dun señor que é o número 2 da Policía Nacional, debería de sabelo un ministro prácticamente inmediatamente, non? O sea que de calquera das dúas maneiras queda bastante retratado, creo, Marlaska. É crible pensar que Marlaska 10 meses despois non sabía nada? O silencio ás veces fala tanto que eu creo que xa que non fai falta que responda. Eu creo que é difícil crelo. Ahora, isto que é o que destapa principalmente? Que cando unha xente, como é o caso, ten que denunciar a alguén superior, os problemas son moito máis gordos sempre, non? E non chegan a onde teñen que chegar. Esa quizá é a denuncia máis importante, claro, de todo isto. Ahora, que Marlaska sabía, nótaselle hasta no xesto cando está no Congreso que sí. O ministro dixo que dimitiría se a vítima lle lo pedía. Seguro que lembran esas palabras, pero ímolas lembrar de novo. Si la propia víctima no se ha sentido protegida o ha entendido que este ministro le ha fallado en algún sentido, evidentemente yo sí que renunciaré y sí que dimitiré. Como se valoran esas palabras, Javier Casqueiro? Porque hai quen sostén que revictimizou a víctima con estas afirmacións. Dos cosas. Claro. Una, yo no tengo tanta intuición como Pilar. Yo no sé si es así, no llego a eso. Sí sé lo que ha dicho el abogado y lo que ha dicho el abogado, además aparece a diario en 3 o 4 entrevistas, y es que hasta la tarde anterior, no 10 meses antes, que fueron los sucesos en abril de 2025, sino hasta la tarde anterior no presentaron la denuncia en la policía a la persona, por cierto, que ha asumido ahora el cargo en funciones y con la que la víctima parece que se está entendiendo a diario bastante bien, que le han puesto protección, ¿no? Yo no sé si el ministro lo sabía. Lo que sí estoy de acuerdo con Rafa es que aunque lo supiera, si lo supiera, ya no te quiero ni contar. Pero si no lo sabía también mal. Claro, estamos hablando de dos cargos, porque no es solo el DAO, no es solo el director adjunto operativo, es su segundo y asesor principal, que estaba maniobrando desde hacía tiempo para intentar taparle la boca y ofrecerle coacciones y chantajes a la víctima, con lo cual, de alguna manera, tendría que haberlo sabido. Yo creo que si no lo sabía, mal, por no tener la suficiente red de información para que le llegara algo tan grave y tan importante, ¿no? Y luego yo sí estoy de acuerdo también con Pilar en que algo falla. Algo falla porque no es solo lo que cuesta presentar una denuncia contra un superior, que por eso estás hablando en estos casos de acoso, etcétera, sino que luego, cuando lo haces, cuando tomas esa decisión que es tan terrible que yo no me puedo poner ni en ese lugar, pues luego ha pasado lo que ha pasado. Se ha conocido la dirección, Tremendo. Se ha conocido el teléfono, han llegado amenazas, han llegado una situación insostenible. Y yo sí creo que esto, no sé si esa frase, a mí el otro día que yo estaba allí en el pleno, cuando la oí me sonó, me chirrió en el sentido de decir, como estaba muy acosado, le habían planteado 11 preguntas, me chirrió como que lo había improvisado un poco y digo, la va a acabar pagando su propia boca, ¿no? Pero yo creo ahora que sí, que este tema le puede acabar pasando una factura terrible al ministro en su carrera política. É que agora ademais hai unha segunda posible víctima, ¿no?, do ex-DAO que coñecimos nestas últimas horas. Se fora así, sería un segredo a voces. Sí, e non sei se saldrán algunhas máis, porque estamos falando de que do que dicías, no?, de que parece un segredo a voces, porque unha das frases que se decía por parte de compañeiros de traballo del é que non sabía ter a vitrina cerrada. O sea, eso é o que se decía nos seus ambientes. Entonces, é complicado creer que o ministro non o sabía. En todo caso, eu non o podo afirmar. O que sí podo afirmar é que para mí son palabras directas para a dimisión, que a carga da súa propia dimisión a poña na propia víctima, no? Porque, primeiro, que clase de garantía tiña para decir Se a víctima dice que está decepcionado polo meu traballo, eu dimito. Tiña algunha garantía de que iba a decir ou de que non iba a decir, por tanto, a min paréceme unhas declaracións incluso coactivas. Eso por un lado, pero outro que falábamos antes do abogado, eu tamén coincidín co abogado da víctima, e además os abogados que levamos casos de violencia sexual, parécenos unha clarísima revictimización ou victimización secundaria, poñer nos ombros da víctima a dimisión do ministro, non? Por tanto, eu creo que esas palabras do ministro son, para mí, as palabras que deberían costar o seu cese ou dimisión, porque respecto a se coñecía, non, eu non podo xa non se pode. É que logo hai levamos 2 días de protestas dos sindicatos da policía pedindo a dimisión do ministro Marlaska, non só por esas palabras, senón tamén porque lle garantiu pois unha xubilación ao ex-DAO. Non o cesaron, deixáronno dimitir, non? Iso Pode redundar outra vez nesta sensación que nos queda de que nivel de impunidade sinte esta xente que ten, non? Cando leva a cabo estes feitos, non? En que momento unha persoa desta posición que xa ten unha idade, polas, non sei que idade ten exactamente, por las imaxes 65, creo. Se ve xa unha persona dunha certa idade. Claro, costa pensar que esta é a primeira vez que intenta algo así, e costa imaxinar en que momento sintes esa impunidade de levantar un teléfono, citar a unha persoa nun domicilio e intentar levar a cabo esa suposta agresión, non? Sí. Dá bastante medo, bastante que pensar. Sí. Sí, pero lo que planteaba María era si ya fue confuso el tema de la comunicación de si había sido cesado o había dimitido, fue confuso. Luego vemos que han pasado los días y sigue en su casa oficial, como dado. Además, efectivamente, como no le han abierto, y eso lo han contado hoy y ayer varios sindicatos policiales, como no le han abierto ningún expediente interno, al margen de lo que vaya por la vía judicial, que va en paralelo, pero por la vía interna del cuerpo policial sí podían haberle expedientado sin sueldo, de cara a la jubilación, etcétera, y no han hecho nada. Y non se fixo nada, Y no han hecho nada. Entonces es verdad que da la sensación de que, yo no sé si encubriendo, pero es difícil. También entiendo que una persona con la que ha colaborado el ministro tantísimo tiempo, pues tendrá, no sé si ataduras políticas, ataduras personales, ataduras morales, ataduras de secretos de Estado, etcétera, ¿no? Pero, hombre, si al final incluso es que políticamente se están desmarcando de él. Hemos actuado con contundencia. Bueno, pues ¿contundencia qué? Si está en su propio piso, la jubilación se la habéis arreglado, en fin. Pero a actuación da contundencia por parte do goberno é como a cortina de fume por parte do Partido Popular. Tiene razón. En eso tiene bueno, razón, María. Estamos metidos de cheo nun ciclo pois electoral prácticamente permanente, Aragón, Extremadura, agora Castela e León, que é a nosa vindeira cita o 15 de marzo. Un territorio, bueno, haberá que saber se o panorama cambia ou continúa igual, gaña o Partido Popular, segue en ascenso e moi forte Vox. En canto a Castela e León, hai que ter en conta ademais que teñen unha poboación rural, uns votantes rurais moi importantes. Podería haber sorpresas con isto, Pilar? Con isto que suba Vox aínda máis en Castilla e León. Bueno, vai depender un pouco de o traballo que faga o Partido Popular neste tempo hasta as eleccións. É evidente de que esta operación de xuntarse con Vox pode calmar un pouco as augas. Eu creo que isto vai axudar a que ao mellor non se vaya tanta xente con Vox e reivindique que o partido que realmente pode gobernar e sacar este país do conflito no que estamos e no jaleo que levamos é o PP. E, por tanto, ao mellor moitas dos que se iban ir a Vox se quedan en PP. Hai que agardar a ver que campaña se fai, como se moven aquí as votacións e demais. Pero eu creo que o paso este de PP dar un paso adiante de autoridade, de decir, oye, por que non? Pero por que tanto prexuicio a xuntarse con Vox que o que tes próximo? Se o fixo o PSOE cas outras formas e tareas, cas formas políticas que teña cerca, por que non o PP? Foi precisamente Núñez Feijóo que tomou o mando nestas últimas horas ao ver que María Guardiola era prácticamente incapaz de chegar a un achegamento con Vox. E onte pola noite escoitábamos a un Núñez Feijóo falando en Onda Cero, pois un pouquiño, Onda Cero un pouquiño máis esperanzado con Vox. Escoiten. Y Vox tiene que responder a una pregunta. Si su prioridad es que Sánchez pase a la oposición o su prioridad es imposibilitar los gobiernos del PP aún ganando. Bueno, pola noite houbo achegamento, pero pola mañá no. Sí, non acabo de entender moi ben a correlación que fixo aí Feijóo entre si Vox quere ver a Sánchez fora do goberno e a consecución dos gobernos autonómicos, non? Non ten moito que ver unha cousa coa outra. O que fixo o Partido Popular, que a mí me fai unha certa gracia, ao final, é facerlle unha especie de manual de instruccións aos seus baróns de como gobernar con Vox, non? Un entendía que os gobernos autonómicos terían precisamente, xa o di a palabra, unha certa autonomía, non? Xusto. Referente ao goberno do partido en Madrid, pero parece ser que non. E despois aquí hai outra cousa que eu creo no, que parece ser que sí. Parece ser que sí. Bueno, que dixen, parece ser que non. Deulles un tempo, eu vexo deste xeito, é dicir, deulles un tempo, eso non iba a ningún lado, que volvemos a outras eleccións bueno, e pasámonos a vida e os votantes volven a votar lo mismo. No bucle electoral, pero fíxate, Pilar, que por exemplo vimos dun caso tan grave como o que ocorreu en Valencia con Mazón e coa Dana, e aí non foi capaz. o goberno do Partido Popular Nacional de impoñerlle algo a Amazon, non? Ben o contrario. Entón, por iso digo que extraña un pouco iso. E ia dicir que o que máis me chama a atención da relación que vai ter que ter o PP con Vox, sobre todo nos gobernos autonómicos, é que a Vox non lle interesan para nada as autonomías. A Vox o único que lle interesa son as eleccións xerais, non? Todo isto creo que é un pequeno laboratorio de proba e error para ver ata onde pode chegar, pero as autonomías non lle interesan ningún pemento, que me perdonen en Padrón. <laughs> Paula. Bueno, respondendo á primeira pregunta que se facía de si se poden repetir o mesmo en outras eleccións autonómicas, eu creo que sí. Que sí. Eu creo que sí, porque además o problema tamén é a inoperancia da esquerda, no? Frente ao PP e Vox entón claro, a xente está cansada e está bueno, cambiando o seu sentido do voto, non? Eso por un lado. Por outro, estou de acordo con o compañeiro porque eu creo que Feijóo saliu a desautorizar a María Guardiola e o que fixo despois de que tentaran facer un pacto, como digo, é desautorizala, e logo tomou o control e de aí saíu un decálogo do PP para todas as eleccións municipais e para posibles pactos. Falan nese decálogo, por exemplo, de respeto á proporcionalidade do que salga nas urnas, de aprobación de presupuestos conxuntos, o sea, unha serie de cousas que xa son unhas liñas claras que delimitou o PP e veremos se agora con ese decálogo o respeta ou non Vox. Eu creo que sobre esa base podrán traballar, pero, reitero, é unha base fixada dende a política nacional e non dende a política autonómica. Autonómica. Javier. Yo te iba a plantear, interpelar, ¿te acuerdas lo que hablamos aquí hace un par de semanas cuando te dije que venía de un acto con distintos dirigentes del PP y dijeron que estaban más preocupados por los resultados en Castilla y León que en Aragón y Extremadura? Estamos viendo lo que ponen algunas de las encuestas, ¿no? El partido, hay incluso posibilidad de que haya un posible empate entre Partido Popular y Partido Socialista, al margen de que efectivamente con Vox tienen todas las posibilidades de seguir gobernando, si es que llegan a acuerdo. Y yo sí quería subrayar, porque no me parece menor, no solo la desautorización a María Guardiola, que es brutal. Yo hacía mucho tiempo que no veía una desautorización así desde la sede nacional de un partido, y llevo años haciendo información política, ¿eh? Pero es que yo creo que todavía es mayor la desautorización que Feijóo se hace a sí mismo, teniendo en cuenta lo que estamos hablando de... Hoy le planteaban a Esther Muñoz en el Congreso qué habría dicho Feijóo si alguien hubiera planteado esto cuando él era presidente de la Xunta. Me parece una pregunta oportuna, porque tú sabes cómo era la situación, cómo eran las campañas electorales. Tú y yo hemos estado en Galicia en las campañas electorales de Feijóo, allí que decidía era Feijóo. Pero no solo en las campañas electorales, en absolutamente todo, desde quién participaba, cómo eran los lemas, absolutamente todo. Él hacía gala, además de que eso era la autonomía que tenía que tener. Hace muy pocas semanas le oí lo mismo a Jorge Azcón. Y sin embargo ayer, el partido, el domingo, llega Feijóo y decide que tiene que hablar porque efectivamente, y lo han dicho ellos, no soy yo, había una cadena de errores, había que darle a esto, había que corregir lo que se estaba haciendo mal, había que darle una cohesión. No es el discurso del Feijóo en su reino de Galicia, que era intocable y que no se dejaba hacer. A diferenza supoño que será porque Núñez Feijóo contaba cunha maioría absoluta en Galicia, Guardiola non, e logo por outra banda, Yo non creo que sea porque solo o eso, eh? estaban acusando de que non estaba controlando os seus baróns, bueno, non me gusta dicir baróns, non, sino os seus directivos das diferentes autonomías, e tomou el as rendas. Yo non creo que sea solo lo de la mayoría absoluta, que por supuesto te da más autoridad. Yo creo que hay más cosas ahí, ¿no? Yo creo que hay más cosas. Pero bueno, al margen de eso. Y luego cuando tú te vas al documento, María, bueno, por cierto, el documento que presentas ayer a todo trapo con mucha grandilocuencia y que unas horas más tarde el interlocutor con el que hablaste ayer durante una hora te ha dejado, te ha derrotado y te ha dicho que no sirve para nada y que además es salvaje lo que le estás definiendo, que tampoco sé muy bien ese adjetivo a qué viene, ¿no? Pero al margen de que te desautoriza también él, es que te lo lees y hay primero una serie de puntos obvios, respecto a la Constitución, a la legalidad vigente, a la España, etcétera, el mundo mundial, y luego ya cuando entras en el detalle en el tema de inmigración, en el tema de violencia de género, en el tema de seguridad, en el tema de, es puro lenguaje de Vox, voxiano total. Y sin embargo llega el interlocutor y te dice a las pocas horas, no, es que no han empezado, y no, esta semana vamos a negociar, no te ha dejado ni empezar a negociar, te ha dicho directamente que de dónde vas con ese documento. Hombre, yo creo que aquí alguien se lo tendría que hacer mirar en Génova. Sí, Este marco vinculante que acaban de facer o PP e Vox, eu creo que sobre todo venos a decir algo que é o que gana debe gobernar. Bueno, iso debería ser así. Uf. Bueno, pero eso debería ser así. Pregúntaselo a Guillermo Debera Fernández de ser Vara, así. Pero, por tanto, a Óscar Puente por tanto, unha das reivindicacións nese marco vinculante está en que se respete precisamente quen é o que gana as eleccións. Sí, pero Pilar, ti decías antes cal é o problema exactamente de que o PP pense en gobernar con Vox ou se poña de acordo con Vox en tantas cousas e comparando co que fai moitas veces o Partido Socialista, por exemplo, podíamos decir con Bildu, non? A gran diferencia creo que é que Vox vaia polo PP. Claro. Vox quere ocupar o posto É do que PP. agora vamos ver E Bildu quen é o nunca que vai se a poder desdibuja. Se se desdibuja o PP ou se dá moita máis forma o PP, o Vox, non? Home, Eso é o que entendo que será o primeiro. Pero bueno, a dereita continúa avanzando mentres a esquerda do PSOE tenta rearmarse, non? Cun acto esta fin de semana mediático, a refundación de Sumar, poderíamos chamar refundación de Sumar con Esquerda Unida, con Máis Madrid, con Comúns, polo de agora, pero sen nome, sen liderato, traducirase nun bo resultado electoral ou mellor polo de agora, mellor. Costa creelo, pero outras cousas máis improbables se viron, non? A mí faime certa gracia porque co paso dos anos un vai pensando que a refundación da esquerda é un programa político en se mesmo, non? Ao final, o obxectivo da esquerda, a esquerda do PSOE, que en realidad pode ser a verdadeira esquerda, sempre é refundarse, non sempre é unha constante, unha continua refundación. E creo que niso son fiables. É un partido do que podes esperar que sempre se vai a refundar. Sí. Refúndanse, pero sen un líder claro. E chamou a atención pois a botada para atrás de Yolanda Díaz, non? Sí. Bueno, esa é unha estrategia que a ver en que remata, pero sí que é certo que a esquerda sempre estivo máis dividida que a dereita. Eles soliños deixalos e eles mismos se matan, non? É a mellor <laughs> estrategia e así veu sendo, non? É dicir, eles claramente sempre estiveron máis divididos. É certo que a dereita sempre estivo con poucos cos que xuntarse. Había sempre máis esa división na esquerda. E que non este Yolanda Díaz, pois eu creo que lle fai un favor, francamente, non? A pesar de que sexa galega e demais, e teña toda esa imaxe dos postos importantes que ocupa agora mismo neste goberno e máis, cando a teñen aí calada, por algo será. Quer dicir, non creo que sume. Igual reaparece. Logo está a figura de Rufián, o independentista que veu salvar a esquerda de España. El fixo un acto tamén, bueno, un coloquio, un faladoiro, non sabría como chamalo, uns días antes de ese acto da refundación de Sumar, e dicía isto. ¿De qué sirve ¿Qué sentido tiene 14 izquierdas en el mismo territorio compitiendo por migajas? ¿Quién? ¿Quién va a dar el paso? ¿Quién va a dar el paso a renunciar? Porque va de eso, ¿eh? Va de eso, ¿eh? De renunciar. Vai diso, de renunciar. Era unha mensaxe para Yolanda Casqueiro? Uf. A ver, era parte del monólogo de una stand-up de estas de los fines de semana, ¿no? Del Club de la Comedia. Hay muchos mensajes ahí. A ver, soy muy escéptico ante esta operación. Soy muy escéptico de, bueno, esta operación ya no hablo solo de la de Rufián, hablo de todo lo que es la izquierda, porque tenía razón Rafa. Hemos visto tantos intentos que yo creo que además están a la desesperada ahora mismo, ¿no? Están viendo que efectivamente hay una ola ultra y conservadora en Europa, Estados Unidos, y que ha tardado mucho en llegar a España, comparado con otros sitios, y sin embargo en la izquierda da igual lo que hagan, por el lado de la derecha y de Vox, sobre todo ultra, da igual lo que hagan, que van subiendo, y por el lado de la izquierda da igual lo que aprueben cada Consejo de Ministros, lo que intenten llevar, que ahora mismo les va fatal, ¿no? Entonces, en esa desesperación, pues estamos viendo todos estos movimientos. A mí, fíjate, María, por resumirlo mucho, me parece que lo de menos ahora, a un año y algo vista, es que haya una candidatura o que haya una marca concreta. Me parece que es más relevante, comparado con lo que pasó en el 2023, que fueron apenas unos días, que ahora se pongan a trabajar en serio para ver en qué coinciden, si es que coinciden en algo. Porque para el momento de la marca, la candidatura, hay tiempo por delante. Pero es que lo peor es que cuando te pones a ver, dicen cosas más o menos parecidas, no se ponen de acuerdo en nada. Cuando dice Rufián, no, no podemos presentarnos 14, pero al mismo tiempo concretas, y dice, bueno, ¿y en esta provincia qué? No, en esta provincia nosotros también. Claro. En esta también. Entonces, sí, renuncias, pero yo lo veo muy difícil. Hay muchos egos, hay muchos intereses cruzados. No me parece que sea lo más relevante lo de Yolanda Díaz ahora, te lo digo en serio. Pero sí soy muy escéptico en que creo que esto al final no va a cuajar en nada, porque lo veo, y desde luego desde el punto de vista de Podemos, que no lo hemos mencionado, lo veo imposible. Claro, porque Podemos non está en ningunha parte, ademais, Paula. Bueno, nin merece estalo porque creo que supoñen o destrozo das esquerdas, precisamente toda esta xente, no, que viño a ridiculizar, a fragmentar aínda máis a esquerda, non? Ademais, a min paréceme de Monty Python cómico que un señor independentista veña a falarnos dunha esquerda unitaria, dunha esquerda para toda a patria, el, ni máis ni menos que el, se poña de referente de aquelo, non? Logo tamén falaba da ola conservadora, ultra, que parece que agora comenzan a espabilar, claro, non escoitaban a outras esquerdas, as que tanto se nos acusaron de roxipardas, fascistas, falangistas e todo eso, cando lles dicíamos estades facendo o ridículo desde as institucións, en lugar de estar centrados en pan, traballo e vivenda, estáis falándonos do sexo dos ánxeles, de transxenerismo, desas cuestións que non solucionan as cousas do día a día do comer da xente, e vanse fartar dun feminismo tamén que señala a mitad da población como violadores, vanse fartar de determinadas cousas e vosotros vais a ser parte dos responsables dese crecemento nesa ola ultra, non? Sí. Entón, o primeiro que teñen que facer é analizar esa responsabilidade e o que teñen que facer é cambiar radicalmente de políticas si queren convencer a tanta xente de esquerdas que, no, que perderon e que seguirán perdendo se siguen por esa mesma liña. Entonces, realmente, agora tamén tímidamente empezan a falar de algún tema como da seguridade, fixeron no acto de Gabriel Rufián, pero a renglón seguido siguen defendendo, por exemplo, o mesmo modelo migratorio, non son valientes co que teñen que decir e facer dende as esquerdas e con coordenadas de esquerdas. Entonces, bueno, seguiremos nesta comedia de Monty Python e de egos. É que non vos vexo a ningún moi optimistas con este movimento. A ver, optimistas, é que é moi complicado porque falábamos agora falaba Paula de Podemos. Claro, a min chámame moito, por exemplo, a atención a sobre representación que ten Podemos, por exemplo, nos debates e nos medios de comunicación. Cando basicamente agora mesmo podemos falar que máis que un partido é casi unha pyme familiar, non? Sí. É unha pequena empresa familiar. Unha parroquial. Temos por outro lado ao acto de Ai, que se me olvidou o nome. Rufián. Rufián e Delgado, sí, non? Sí, Delgado, que non o nomeamos, Delgado. Pobre, tamén está aí. Que agora mesmo case podemos decir que son as dúas figuras máis representativas da esquerda madrileña. Vou insistir no de madrileña, porque Rufián, por moito que insista en que é independentista, de aquí non marcha. Agora mesmo eu creo que abrazou o madrileñismo como case calquera dos que estamos pa aquí. E a min chámame moito a atención que a gran resposta da esquerda ás bravuconadas ou as políticas que impón ou trata de impoñer a ultradereita sea precisamente comprarlle o marco deses debates, non? Chegar aos barrios e poñerte a falar de seguridade e falar, como fixo Delgado, de que a xente nos barrios ten medo porque pasan cousas, bueno, cousas pero es que nos barrios pasaron toda a vida. Non, sí, pero pasaron toda a vida. Non, pero eso non se pode deixar de falar, e menos dende esas esquerdas, porque precisamente haber abandonado esos discursos, esas cousas que, por suposto, pasan e seguirán pasando, o sea, o que ten un centro de menas ao lado que dá problemas, sábeo. Sábeo. Entonces, se tú lle deixas ese tema solo á dereita ou a movimentos ultras, por suposto que eso vai xenerar racismo, eso vai xenerar, pois, ten que haber unha esquerda valente que fale de esos problemas de seguridade ciudadana e convivencia, porque claro que sai con un modelo de inmigración masiva que cada vez pode haber máis problemas e temos que ser valentes ante eso e dende esas esquerdas con unha perspectiva materialista, marxista, socialista, dende as esquerdas, pero explicalo e non deixarle, porque ese camiño libre é camiño a que cada vez aparezcan máis movimentos ultras, máis movimentos reaccionarios. Entonces, eu creo que sí hai que abordar. Pero o debate, Paula, hai que dalo dende o punto de vista de que os problemas veñen cando se crean fontes ou grandes bolsas de desigualdade. Por suposto, Non teñen que ver coa nacionalidade ou coa cor de pel. Eu penso que, por exemplo, Delgado, sobre todo Delgado no acto do outro día, incurriu un pouco nesa pequena, ao meu ver, torpeza. No, pero bueno, temos que avanzar, que senón non podemos falar de outros temas. Imos á Audiencia Nacional, porque nas últimas horas o xuiz pediu máis tempo, unha prórroga de ata 6 meses co caso Koldo, precisamente pola cantidade de información que ten e o material que ten que analizar a Garda Civil e non desbotan novas imputacións. Quería preguntarvos antes de nada se credes que hai certo medo, certo temor dentro do Executivo, precisamente por isto e por esas informacións que últimamente poñen outra vez no foco o ministro Torres. A ver, yo no veo más temor del temor que el caso que ya hemos hablado aquí muchas veces, ¿no? Yo creo que Koldo no deja de ser una pieza más de todo lo que es el engranaje Ábalos, Cerdán y toda esa estructura de la Secretaría de Organización del Partido Socialista que ya suficientemente gordo es. Yo no veo ahí más temor en concreto. Lo que sí veo ahora, y a lo mejor es un problema mío, pero lo que veo es mucha confusión entre cosas de fondo importantes y pequeños detalles, mensajes. Koldo ha guardado mensajes desde que nació, prácticamente empezó a guardar mensajes hasta ahora y los va distribuyendo mediáticamente como quiere en su defensa, es legítimo. Tiene derecho a hacerlo, pero introducen confusión en el tema de fondo, ¿no? Yo creo que el tema de fondo aquí está hasta qué punto la Secretaría de Organización tan importante para el Partido Socialista estaba contaminada de una serie de personajes abyectos, algunos de ellos en prisión y otros que han pasado y ya veremos cómo continúan, y a mí me parece eso lo relevante. Y en el medio está habiendo no solo ruido, sino yo creo que se está dispersando la trascendencia de lo grave que es este caso para el Partido Socialista. Pilar, estás de acordo? É a cuarta prórroga xa, quere dicirse que necesita agardar os informes que queden pendentes da UCO e a partir de aí, desde a perspectiva máis cidadá, é que isto está moito máis amplificado do que pensábamos, ou visto desde a perspectiva do que lle corresponde recibir todos eses informes do xuiz, é que isto abarca máis ou mellor hasta do que el pensaba, do que nos fixo creer a todos, é que prorrogue, pois eu creo que dá seguridade á investigación, é dicir, vai recibir máis informes, vai estudialo e vai ir vendo, é que hai cada vez máis inculpados. Non me cabe dúbida. Rafa, un titular sobre esto. Uf, xa non sabe un moi ben que decir sobre todo isto, non? Pero a min o das prórrogas sempre me recorda aquel dito do fútbol que di ata que marque o Real Madrid. Que somos del Barça nosotros. No. No. Paula confía máis na xustiza. Teño que decir que é super habitual O sea, isto é moi habitual, 324 lei de enjuiciamiento criminal, porque eu constantemente o vexo no meu traballo e con investigacións que dices, pero como me prorrogan isto que é unha cousa menor. Esto é, perdón que me poña xurista, pero es que esto é pola falta de xuíces, pola falta é que o propio xuez instructor desta causa está pedindo un xuiz de reforzo. De apoio, porque, non? Sí. Por que? Porque é unha causa complexa, é unha causa levamos xa catro prórrogas e eu advirto de que non vai ser a última, porque primeiro porque faltan informes da UCO, segundo porque é unha causa moi complexa da que además xa derivouse unha pieza separada e veremos se non hai máis pezas separadas, novos investigados, por tanto, este xuez necesita xueces de reforzo. Pero teño que decir como xurista que isto é super habitual nos xuzgados e que estas prórrogas se ven en cousas moi menores, pois imaxínense en algo así, podemos estar prorrogando pero ata infinito. Non é tan habitual que estén pendente de informes que ten facilitar a UCO. Eso non é tan habitual. Uf, non te creas, porque se a UCO empeza a tirar dunha liña e durante esa investigación, pois eso se estende, Están centrado nisos, claro. Se estende máis no tempo, estendeuse. A actualidade oblíganos tamén a ir ao exterior porque temos varias frontes abertas, entre elas pois o Supremo contra os aranceis de Trump e a posible intervención pois norteamericana tamén en Irán e en Cuba. Imos por partes. Que resposta debería dar a Unión Europea ao caos arancelario de Trump? Rafa. Pois xustamente a contraria da que nos contou Alberto Núñez Feijóo, que lle dou a Marco Rubio na súa charla de onte, non? Na que lles puxo que baixo o seu goberno, baixo o seu hipotético goberno, España vai a ser ese socio fiable que ao parecer agora mesmo non é. O socio que agora mesmo non parece nada fiable son os Estados Unidos de América, non? Total. Pilar. A ver, Trump é Trump. E xa nos demostrou que igual que a ola vén, tamén recolle. Nesa recollida pode haber afogados e de todo. E mantennos aí nun movimento que ao final non sabes ben como vai rematar toda esta movida. Que perxudica os intereses? Sí, menos os do seu país, claro, que é os que el defende. Por tanto, como gobernante, non pensemos que a información que recibimos é toda tan real como se sinte no país. É dicir, como gobernante defende a economía do país. America first. Bueno, pues está por ver iso tamén, eh? Os datos non parecen moi halagüeños. Non lle apoian moito, Javier. Yo te respondo rápido. ¿Qué respuesta debería dar? Alguna. Debería dar alguna respuesta a la Unión Europea, debería dar alguna y ejecutarla, porque incluso con la amenaza anterior del verano pasado dijeron que iban a hacer un acuerdo comercial y ahora lo han suspendido porque como no saben muy bien qué es lo que va a hacer Trump, que tampoco sabemos muy bien a dónde va a aplicar estos aranceles, si van a ser el 10, el 15, el 50, alguna. Yo echo en falta que la Unión Europea actúe de una manera contundente y conjunta. Pero bueno, es que tenemos caballos de Troya dentro de la Unión Europea, porque hay ahí un presidente que actúa, uno al menos, que actúa como aliado suyo, ya veremos a dónde llega también Italia, ya veremos qué pasa con próximas elecciones, pero yo echo en falta que ante este desafío brutal que nos ha planteado Trump, como además contrapeso de una zona como Europa llena de valores diferentes, democráticos, etcétera, nos hemos quedado ahí a la expectativa, como diciendo, a ver si no nos hace mucho daño, ¿no? No nos hemos creído la posibilidad que tenemos de plantarle cara de otra manera. Non crimos que somos a Unión Europea. Totalmente de acordo, totalmente de acordo. De feito, que creo que moitas persoas fanse máis críticas da Unión Europea cando ven esta falta de resposta, e cando ven que somos subalternos absolutamente ao imperialismo depredador estadounidense, o que diga Trump, aquí calar, punto, non? E ao final o que eu sí creo tamén, como Pilar, que está defendendo os seus intereses, que ao final está facendo unha política económica e de aranceis que beneficia os intereses de Estados Unidos. Bueno, chámame a atención que o país da liberdade económica e máis liberal económico do mundo, pois fíxate como ahora fai políticas intervencionistas do mercado e proteccionista. Ben por el. O socialismo funciona. En todo caso, ou polo menos estas políticas socialistas. En todo caso, xa basta pola Unión Europea, por parte da Unión Europea de estar absolutamente subordinado, supeditado e arrodillado ante Estados Unidos. Plantexaba ao comezo tamén o asunto Cuba. O país está indo pois, ao pique, ao cero, absolutamente, porque unha crise así pois non se vira dende a época de Fidel. Aí sí que había un líder que podería salvar pois a illa. Neste caso, todo apunta a que non. Cal é o papel de Estados Unidos neste asunto, si é que pode haber algunha solución? Uf, moi complicado, non? Agora mesmo a única non, hai máis dúbidas, pero o goberno cubano debería de preguntarse que está defendendo, non? Se está defendendo un país ou unha idea de país ou se está defendendo un partido ou unha idea de partido, non? Porque a realidade é tozuda e fora do mundo non se pode vivir. Fora do mundo capitalista hoxe en día prácticamente non se pode vivir. E sin o apoio do petróleo venezolano que máis ou menos lle ia chegando, xa para malvivir, porque que ninguén se olvide que en Cuba fai moitos anos que a xente malvive. Eu moitas veces cando xente, sobre todo de ideoloxía de esquerda ou de ultraesquerda, visitan Cuba e che din que maravilla Cuba, non? Que me gustaría vivir alí, a xente moi feliz. A min dáme certa grima escoitar ese tipo de discursos, porque todos sabemos o que é vivir en Cuba, non? E agora mismo o único que está facendo Estados Unidos pois é apretarlle un pouco máis o yugo a ver se salta polos aires un réximen contra o que eles loitan, levándose por diante tamén a un pobo como o cubano. A ver si desta volta. volta Trump atina, pode meter man para que deixen de pasar fame, de non ter combustible, de non ter enerxía, de non ter absolutamente nada? Eso ten que saltar polos aires, de algún xeito, non? Casi agradeceríamos o mundo, o resto do mundo, que así ocurrira, porque ao final é a poboación ocupada, eso xa o sabemos desde hai anos, cando recordáis, cando a medicina en Cuba era un referente. Sí. E agora todos os médicos marchan, dalo. E agora todos marchan, é dicir, é unha realidade que parece mentira que non fóramos máis sensibles, incluso desde España, con esa realidade, e insistiremos moito máis e axudáramos a que se reivindicara máis. Eu o tema de Cuba vexo realmente como un paso como que se fixo en Venezuela, ou é algo así de cortar rapidamente cabezas, ou isto seguirá así degradando o país aínda máis. É posible ese escenario, Casqueiro, que se actúe como en Venezuela? Uf. El presidente Trump ha dicho que eso va a explotar y, bueno, en el caso de Venezuela, fíjate lo que fue capaz de hacer, ¿no? Saltándose toda la legalidad internacional. Yo quería subrayar, yo he estado dos veces en Cuba y yo tenía, sí, un poco ese prejuicio, ¿no?, de sitio especial y tal. La primera vez, la primera noche ya caí en depresión profunda, digamos. Hai canto tempo? Sí, el 92. La primera E aínda estaban ben, ¿no? No, pero estaba ben, pero hacías un paseo por el centro de La Habana, te movías y decías, Dios mío, esto está todo destrozado. La siguiente vez he ido ya con un viaje oficial con el gobierno en la etapa de Mariano Rajoy, y tenían unas partes de La Habana como una fachada para enseñar a los turistas, pero te profundizabas, te movías un poco y veías sin luz, sin agua, la prostitución en la calle, en fin. Es muy deprimente, o sea, esa teórica entelequia de no sé dónde, no se la cree nadie que haya estado allí. Yo creo que esto que has dicho es así. Y dos, simplemente, es verdad que luego a mí me pasa con Cuba como me pasaba también con Nicaragua a día de hoy, ¿no? Cuando nos fijamos con un sitio concreto, ahora estábamos obsesionados con Venezuela, pero en el camino nos olvidamos de determinados sitios. Lo de Nicaragua es tremendo, pero como no tienen riqueza ninguna ni nada que explotar, pues Nicaragua que se vaya a donde sea que se vaya, porque si me iba a salir otra cosa. En Cuba, bueno, hay un aspecto turístico que le puede interesar a Estados Unidos, porque está a nada de Miami y de hecho hay muchos turistas de Canadá y de Estados Unidos que están interesados, pero sí, eso tiene que acabar de alguna manera porque no tiene para sobrevivir. Claro, os maiores turistas eran canadienses, rusos e españois, que obviamente deixamos de ir, pero, claro. Obviamente, eu entendo todo o que se está dicendo de Cuba, pero non podemos obviar a responsabilidade estadounidense na situación cubana, o sea, eso non se pode obviar tampouco, non? Entonces, por exemplo, Guantánamo é cubano, sen embargo, está ocupado por Estados Unidos. Os bloqueos comerciais constantes. Por qué? Porque todo o que ule a socialismo hai que opacarlo, e por socialismo, por favor, entendéndeme. Sí. Nada que ver co PSOE, por Dios. Por tanto, al final non podemos obviar tampouco a responsabilidade de Estados Unidos, independentemente de que, por suposto, hai situacións de pobreza e situaciones fatais en Cuba que oxalá teñan remedio, no? Pero en todo caso vamos a legitimar que sexa Estados Unidos quen entre alí, porque además cada vez que entra nun sitio deixa o peor. E que outra hai que opción recordar hai, Paula? Que sexan os propios cubanos os que decidan o seu futuro, porque hai unha cousa que se chama soberanía nacional. Xa. Soberanía nacional, entón que vai vir Estados Unidos de policía No, o que pasa é que hai que lembrar que é unha illa que nunca tuvo oposición, entón non a ten. Debe partir do propio Está fora, do propio pobo, como se fixo en tantos rexímenes non democráticos, bueno, pois que con cárcere e coa vida pagaron pois quenes quixeron facer oposición, pero eu creo que debe vir, porque además temos que ver a historia das intervencións de Estados Unidos en Afganistán, sí. Salen, logo poñen un réximen talibán aún peor, aún máis infame, en Siria o mesmo. Entón se van irse tan lejos. En el caso de Venezuela, ¿quién está hablando de la administración Trump ahora de la transición y de las elecciones? ¿Hemos vuelto a hablar de ese plan? Claro. Estamos hablando del petróleo, estamos hablando de que han abierto mercados, estamos hablando de que Repsol va a poder volver a entrar allí, que tiene un 50% del mercado, estamos hablando de todo eso. O único que se liberen os presos políticos. Bueno, ¿no? Estamos hablando de que la persona que era vicepresidenta ha asumido la función y aquí no pasa nada, y que de vez en cuando meten ese mensaje de lo de los presos políticos. Pero ¿dónde está el mensaje de que aquello iba a ser una apertura, íbamos a venir unas elecciones, etcétera? Ya nos hemos olvidado, han pasado unas semanas. Os intereses de Estados Unidos neste tipo de países explicounos moi ben a segunda parte do Padriño. Recordades aquela escena na que o ditador se reúne cos representantes da American Fruit Company, os instaladores de telégrafos. Le regalan un teléfono de oro. E tamén cos representantes do crimen organizado americano. Creo que a ver si podemos nun titular que pensades de México? Hai solución para o que está pasando no país? Moi breve, porque quería afondar logo nun asunto brevemente. Hai solución? Es que, por lo que estamos viendo estos días y lo que están contando los expertos, está tan enraizado el tema de las mafias, tan enraizado que han tenido que recurrir al ejército, no a la policía, de la que sospechan que está absolutamente infiltrada. Entonces hay gente que dice que Claudia Sheinbaum está intentándolo, pero claro, el nivel de entromisión, el nivel de contaminación de la sociedad en muchísimos aspectos es tal que parece casi imposible. A mí me llama la atención en el sentido positivo de que dice, la propia presidenta ha reconocido que Estados Unidos ha colaborado en esta operación. Home, que foi proposta por eles é unha obviedade, non? No sé si, bueno, digo, pero de cara a que esto puede ir a más y teniendo en cuenta que estamos hablando de un auténtico estado en la sombra, porque eso es lo que es, ¿no? El nivel de asesinatos es alucinante. O sea. Hai unha frase en Narcos México, que é unha gran serie de Netflix que explica moi ben a historia do narcotráfico, que di que a forza do Estado mexicano é moi poderosa cando se quere aplicar. E cando o Estado mexicano se quere poñer, eu creo que ten máis forza da que moitas veces mostra. De feito, a súa presidenta recurrira a esa frase xa de AMLO, no? Vou a dicir en castelán como ela, más abrazos y menos balas, tentando abrazarse aos narcos, non? Porque non quería ningún tipo de guerra Parece que a estratexia cambiou agora, Pilar. Eu creo que as mafias remátanse se as deixan entre elas, sabes? É dicir, crear guerra entre elas mesmas, para que entre elas, está demostrado incluso no cine, que entre elas mismas se encargan de desfacerse. Como? Bueno, aí Estados Unidos sabe como levar as cousas, non? Pero que a mafia é un problema claro, o tema dos narcos neste país, como é o caso de México, Colombia, Venezuela, etcétera, etcétera, pois aí está moito do que dá explicación ao que vivimos nesos países. Paula. Como pedías un titular, non serei eu a máxima defensora de Bukele, pero paréceme que teñen que bukelizar un pouquiño a política de seguridade en México. Tremendo a situación e como non apliquen, non me gustan estas expresións, pero creo que neste caso, como non se aplique unha man dura na seguridade, van a estar así por moitos anos. Rematamos con, bueno, pois coa celebración do Partido Popular en Galicia, que celebrou estes últimos días os 2 anos de Alfonso Rueda fronte da Xunta de Galicia, o ecuador desa legislatura, da maioría absoluta. Queríamos preguntar que valoración facedes da súa presidencia e como se ve tamén a Alfonso Rueda aquí en Madrid. Casqueiro. Pues mira, estuve el viernes en un cocido que se organizó en Madrid de gallegos, en el que estaba Feijóo, estaba Mariano Rajoy y estaba... Sempre vai a bos actos. Estaba Alfonso Rueda, que fue el único que dio el discurso. Y es muy llamativo, ¿no?, verle en Madrid, porque yo creo que se siente cada vez más cómodo. Antes hablabas tú del tema de las mayorías absolutas. La mayoría absoluta le ha reforzado internamente de una manera clara. Hay gente que me está diciendo allí, yo no llevo la política diaria en Galicia, pero sí que tengo muchos contactos, amigos, me están diciendo que poco a poco se empieza a diferenciar en algunos aspectos de la etapa anterior, lo cual es lógico y normal, ¿no? Y yo le veo con un estilo de hacer política gallego que tiene bastante futuro en Galicia y yo creo que en Madrid también. Rafa? Había unha frase que se repetiu moito na campaña, non? A oposición, neste caso os seus rivais políticos nas eleccións, tanto Ana Pontón como Besteiro, insistían moito na idea de que Alfonso Rueda era un home gris, non? Eu xa advertía daquelas que cando ti lle chamas gris a unha persoa, se perdes contra esa persoa, en que te convirte a ti, non? E creo que de Rueda o que podemos decir nestes 2 anos é que É que foi un presidente previsible, non? El sempre dixo que ia apostar por isto que utilizamos tanto os galegos do sentidiño, e de repente, de momento, penso que os feitos lle están dando a razón, non? Non está metido en ningunha gran polémica, vai aprobando os seus presupostos, os últimos creo que son os máis altos da historia da autonomía galega, poderáselle poñer algún pero, eu tiña aquí algún apuntado. Algún pero anotado. Ah, sí, claro. Pois, rápido, rápido. por exemplo, a prevención dos incendios, non? Vale. Pilar. Pois Rueda vai a por máis, claramente, é dicir, empezou sendo un sucesor de alguén e demostrou a súa personalidade. Eu creo que en Madrid cada vez se afianza máis, cada vez está mellor recoñecido. Ten a gran sorte de ter unha gran maioría e non ter a Vox presionando por ningunha parte, que eso é ben importante, ben importante. E despois, eu estiven esta fin de semana en Santiago. Temos que cortar rapidamente. Está veña. integrando figuras que tiña moi explotadas a esquerda a ciudadanía xeral, como é o caso de Castelao. Vale, Paula. Eu creo que ten que se presentou con ese perfil técnico tecnócrata, con esa frase da Galicia que funciona, facemos que as cousas funcionen, o personaxe gris, non? E creo que sí, que ha seguido, que seguiu nesa liña continuista de Feijóo, quizá con algunha diferenciación, efectivamente, como é normal e tamén por poñer algún punto negativo, creo que o seu compromiso co mar e co rural que traía no programa non se está cumplindo. E logo, outra cousa é que falou de duplicar en 4 anos a vivenda pública, oxalá o faga, terá todo o meu aplauso. Vale, Se así, e terá o aplauso de todos nós. Quedamos en tempo. Moitísimas grazas aos catro por estar hoxe connosco. Gracias a ti. E moitísimas grazas a todos vostedes, porque sen vostedes este programa non é posible. Xa saben, isto é Conexión Galicia, son María Chede, vémonos todos os martes.